A Xerencia Municipal de Urbanismo vén de suspender os efectos da licencia urbanística concedida á Xunta de Galicia respecto ao inmoble situado na Rúa Lalín número 4, ata que se determine en dereito a propiedade dese inmoble. A Xerencia Municipal de Urbanismo concedeu licencia para a construción deste edificio, se ben é certo que tras a concesión desa licencia, esta xerencia tivo coñecemento do que o inmoble onde se construíu o edificio obxeto das obras é de propiedade municipal, toda vez que se atopa inscrita no rexistro da propiedade ao seu nome, e, polo tanto, a execución das obras nun inmoble cuxa propiedade non consta sexa da Administración Autonómica e o seu uso distinto para fins non contemplados nos acordos de posta a disposición do Ministerio de Xustiza no seu momento, que era para Palacio de Xustiza, podería supoñer un prexuízo para o interese público municipal e será responsabilidades administrativas ou legais. O Reglamento de Bens das Corporacións Locais obriga as entidades locais a exercitar as accións necesarias en defensa dos seus bens. Polo tanto, considérase necesario adoptar unha medida cautelar de suspensión temporal do prazo para iniciar as obras, mentras se determina a situación xurídica do inmoble e garántense así os dereitos das partes implicadas. Polo tanto, na garantía do interese público, o Concello de Vigo, neste caso a Xerencia Municipal de Urbanismo, dado que a titularidade no rexistro da propiedade é municipal, fai necesario garantir a protección dos bens públicos e, polo tanto, adoptar como medida provisional a suspensión do procedimento co obxeto de protexer o interese público e garantir a legalidade. En todo caso, esta situación de titularidade rexistral da parcela a nome do Concello de Vigo é perfectamente coñecida pola Xunta de Galicia, ata o punto de que a Dirección Xeral de Simplificación Administrativa do Patrimonio da Xunta de Galicia pediu o rexistro da propiedade que acreditara quen era o titular da parcela e, por suposto, o rexistro da propiedade acreditou que o titular da parcela era o Concello de Vigo. Polo tanto, ábrese un prazo de suspensión, non se anula a licencia, é unha suspensión do prazo para iniciar as obras de esa licencia, de tal xeito que poda aclararse esta situación e quede perfectamente acreditada a titularidade do inmoble.